Moría, señora vicealcaldesa de la ciudad de Pontevedra, señor vicepresidente de la Diputación de Pontevedra, señora vicerrectora do campus de Pontevedra, prezado público, unha vez máis reencontrámonos neste congreso para dar comezo a unha nova edición da Semana Galega da Filosofía, coa epígrafe de Filosofía e Tempo, a número 46ª. Como todos os anos, queremos salientar que esta Semana Galega de Filosofía non sería posible sen o patrocinio e o apoio do Concello de Pontevedra, da Deputación de Pontevedra, da Vicerreitoría do Campus de Pontevedra da Universidade de Vigo e das Direccións Xerais de Cultura, de Política Lingüística e a de Centros e Recursos Humanos da Xunta de Galicia, a máis de pola axuda prestada polo Instituto de Ensinanza Secundaria Valle Inclán desta mesma cidade. Quero agradecer, polo tanto, a colaboración de todas estas institucións, así como a axuda de todas aquelas persoas que, ano tras ano, colaboran connosco dunha maneira desinteresada, entre as que se contan as que conformades o público das diferentes sesións do Congreso. Estas semanas pasadas fostes moitos e moitas que nos interpelastes pola escolla do tema desta edición, o tempo. Que é o tempo? Por que o tempo? Preguntabades. O tempo acompáñanos sempre nas nosas vidas cotiás. Unha chea de expresións recollen a súa presenza. Non foi sen tempo, non queda tempo, é o meu tempo, o tempo corre. O tempo é un cativo que xoga cos dados, dixo Heráclito. Sabemos da certa perplexidade e desacougo que pode causar esta elección, dos interrogantes que formula e da dificultade das respostas. Así que non se me ocurre outra solución para dar conta das nosas motivacións que comezar polo limiar na filosofía. Segundo Aristóteles, na súa obra Física, o tempo é aquilo no que se producen acontecementos. E isto afírmao en relación co modo de ser das cousas naturais. Isto é, o cambio de posición e o movimento. Cando dicimos en relación, remarcamos que o movimento e o cambio están relacionados co tempo, pero eles non son o tempo, non son o mesmo. Fixémonos que Aristóteles non vai alén, non define ou conceptualiza o tempo. Vagamente nos di que é aquilo no que se producen acontecementos, como o entre surdido da separación de Urano e Gaia provocada por Crono, cando lle cortou o falo a seu pai, no interior do útero da súa nai, Gaia, posibilitando así o mundo temporal e do cambio tras sufrir posteriormente o propio Crono a derrota a mans de seu fillo Zeus na loita polo reinado do Olimpo. En ese mundo da temporalidade estamos todas e todas nós, as e os aquí presentes, lonxe da eternidade, como seres, xa que logo, temporais e expostos ao cambio. Esa temporalidade defínenos. Acaso non lembrades como, cando éramos cativos e cativas, nun preciso momento nos decatamos da nosa finitude? Lembrades o desasosego provocado pola toma de conciencia da nosa temporalidade, do noso estar no tempo, cun principio e un final? Somos seres temporais, en ese constante tránsito do pasado ou posible e indeterminado futuro, pasamos as nosas vidas, de maneira persoal e colectiva. Imos elaborando as nosas biografías, a nosa historia, a través dos acontecementos. Mas este tránsito non é un simple deixarse levar, é un permanente elixir, unha actividade constante de escollas que van definindo e modelando as biografías e a historia. Así é como construímos o que somos, a nosa identidade, de xeito libre e situado. Ao longo destes 40 anos, moitas persoas foron parte da Aula Castelao de Filosofía e das Semanas Galegas de Filosofía. En todas as pasadas edicións, fomos quen de reflexionar sobre o noso tempo, sempre de maneira crítica,
deixando constancia do seu decorrer e tamén dos distintos acontecementos do cambio. As diferentes temáticas tratadas son un testemunho do interese e a vontade por influir nos acontecementos, por variar o seu curso ou por facer os cursos novos. Filosofía e teoría e praxe, identidade, xénero, ética, ensino, nación, religión, poder, ecoloxía, lingua, traballo, sexualidade, memoria, economía, política, o común, compromiso, cidadanía, saúde, fronteira, deporte. Así, 40 edicións até chegar a filosofía e tempo. Entón, por que o tempo? Era outra pregunta que nos facíamos ao principio da miña intervención. Vivimos un tempo acelerado. Seica, os acontecementos teñen que se suceder de maneira máis amoreada e condensada, como se tivésemos que vivir instaladas e instalados nun estado de choque permanente, sen capacidade de reflexión, de pensamento crítico. Vivimos nun tempo productivo. Seica, o noso tempo ten que estar ao servizo da lógica da rendibilidade económica, incluído o noso tempo de lecer e descanso, fora do mundo laboral. Vivimos nun tempo de vulnerabilidade, de crise ecolóxica, que ameaza con deixarnos sen a nosa temporalidade, a nosa vida. Podería seguir coa numeración, mas prefiro que estas cuestións agromen ao longo desta semana devagar, coa debida atención que merecen. Artellamos esta edición da Semana Galega de Filosofía baixo esta epígrafe tamén porque logo de 40 anos podemos dicir que a Aula Castelao de Filosofía ten historia. Unha historia coñecida de compromiso coa filosofía, pero tamén coa xustiza, a transformación social, a liberdade e con Galicia. Que sería Galicia sen a súa historia? Sen as súas biografías? Nada. Como na procesión de mortos ou a esta antiga narrada por Castelao na súa Alba de Gloria, composta por ilustres galegos e galegas, encabezada por Prisciliano, ese pasado das ánimas é o que define Galicia, coa súa identidade propia. Esa compaña fixo posible o que somos, incluindo as ánimas anónimas e mayoritarias que xeración tras xeración nos legaron aquilo máis definitorio da nosa identidade, como ben salientara o propio Castelao, o noso idioma. A Aula Castelao de Filosofía sempre defendeu a nosa lingua, pulando para que estivese presente en todos os ámbitos da nosa sociedade, nomeadamente no ensino, pero tamén na filosofía. Daí a nosa teima por organizar este congreso en Galicia e en galego. Daí tamén a nosa teima por proxectar Galicia cara ao futuro, seguindo o camiño dos devanceiros e das devanceiras, pero dende o presente vivo e activo. A lingua, todas as linguas, son mundos de vida senlleiros, que partillan as súas e os seus falantes, modos de entender, significar e dotar de sentido a realidade de xeito diferente. Por iso, entendemos que a diversidade lingüística e cultural debe ser preservada como reconhecemento e respecto a eses mundos de vida. Para rematar, quero resaltar que o tempo anda ao noso arredor, o tempo impregna as nosas vidas. Ao longo desta semana, os relatores e as relatoras que nos acompañarán darán conta das diferentes nocións do tempo, dende as perspectivas da política, a poesía, a ontoloxía, a ciencia, a socioloxía, a psicoloxía, entre outras. Agardamos que o noso esforzo cumpra o seu cometido e que as conferencias e o encontro durante esta Semana Galega de Filosofía sexan do voso proveito e agrado. Sen máis, grazas pola vosa asistencia, dou vos a benvida a esta nova Semana Galega de Filosofía, Filosofía e Tempo. Moitas grazas. Buenos días a todos. Soy la directora del campus de Pontevedra y voy a ser breve, no quiero haceros perder el tiempo.
Vemos en esta mesa la unión de varias instituciones, de hecho muchas instituciones son las que apoyan año tras año la Semana de la Filosofía, y eso sin lugar a dudas es por la importancia que tiene la misma dentro de lo que es la propia sociedad gallega y la sociedad pontevedresa. La Universidad de Vigo, como no puede ser de otra manera, está encantada de colaborar año tras año con el Aula Castelao para que se pueda llevar a cabo la Semana Gallega de Filosofía. ¿Por qué? Porque como universidad somos un punto de transferencia de conocimiento a la sociedad y creemos que esto lo ejecuta lo que es la Asociación Aula Castelao, sin lugar a dudas, de una forma brillante. El hacer una Semana de la Filosofía adaptada a diferentes públicos no es algo baladí ni algo fácil. Entonces, todo mi reconocimiento al Aula Castelao y a todos los organizadores de esta Semana de la Filosofía, que sin lugar a dudas va a ser todo un éxito, como lo demuestran las 40 ediciones que llevan que se llevan, ¿no? Desarrollando dicha Semana de la Filosofía. Os auguro mucho éxito y muchas gracias a todos por asistir. Ben, bos días. Como representante da Diputación de Pontevedra, o primeiro que quero facer é agradecer a todos a presencia aquí e a todos os colaboradores. E a pregunta que é o tempo, pois a verdade é que non é fácil, algo que un rapaz de 5 ou 6 anos é capaz de distinguir perfectamente entre onte, hoxe e mañá, non temos sido todavía capaces de definilo perfectamente. Imagino que hai unha perspectiva persoal do tempo, unha perspectiva histórica do tempo, unha perspectiva física do tempo, incluso nos últimos lustros, unha perspectiva cuántica do tempo que vai mudando a nosa percepción do mesmo, e quedo con moita pena de non poder asistir a moitas das aulas que vades dar aquí nestes próximos días. O segundo é agradecer aos organizadores, agradecer a Aula Castelao, agradecer a todas as institucións que participamos nun evento que xa chega ás 40 edicións. Para a cidade de Pontevedra, para todas as administracións públicas que colaboramos aínda desde distintas perspectivas políticas moitas veces, temos o punto de encontro en que estas xornadas son fundamentais para Pontevedra, para Galicia, pero incluso hai un reconocimiento internacional, por lo tanto, todos os organizadores e todos os partícipes que facedes posible isto, o meu reconocimiento personal desde o punto de vista da Diputación. E, por último, xa para acabar, un reconocimiento para os pensadores. Ao largo da historia, aqueles que pensaron, aqueles que foron capaces de pararse, pensar que non é fácil, foron os que foron guiando as sociedades. En un tempo de moito ruido mediático, de moitísima información, creo que as administracións públicas temos que ser quen de posibilitar que aqueles que pensan, aqueles que son realmente profesionais do pensamento e son os que teñen que liderar o futuro da nosa sociedade, teñan puntos de encontro e, polo tanto, dende logo, da miña parte da Diputación de Pontevedra, vamos a seguir colaborando e incrementando na medida posible a colaboración cosas institucións que fan parte e que fan posible este evento. Moitísimas gracias a todos pola vosa presencia. Vicepresidente de la Diputación, vicerreitora do Campus de Pontevedra, presidente da Aula Castelao, persoas asistentes hoxe aquí, moi bo día a todos e a todas. Para min, para o Concello de Pontevedra, para a mesma cidade de Pontevedra, é e será sempre unha honra poder inaugurar a Semana Galega de Filosofía. Unha cita xa clásica, unha cita necesaria e unha cita que non é que forme parte da Boa Vila, senón que de algún xeito tamén lle dá forma, fomenta ese pensamento crítico, ese dinamismo, esa cultura que procuramos e defendemos desde Pontevedra. Quero agradecerlle a Aula Castelao a súa implicación e traballo para que hoxe poidamos estar aquí.
fostes quen de continuar un traballo exquisito ao longo dos anos, 40 anos xa. E non todo o mundo sabe e entende o difícil que é manter unha programación destas características no tempo, máis aló de iniciala cando os folgos son evidentes. E si, compre falar do tempo. Recoñezo e supoño que este é un pensamento que acontece habitualmente, pero que xera certa vertixe pensar e argumentar sobre él. É difícil achar un termo máis extenso, volátil, citado e tratado xa non na arte, senón na nosa humanidade. É un concepto extraño o tempo que familiar, pois podemos experimentalo no día a día ou cremos sentilo de algún ou outro xeito a cada ollada e a cada pisada. Non quero filosofar demais, os profesionais son outros, e até sinto certo desacougo imaginar o difícil que é analizar o tempo por mor das súas múltiples interpretacións e interaccións con nós mesmas. Dende a física até a literatura, dende a filosofía á bioloxía, o tempo é unha constante transversal que chega a funcionar non só como un fío conductor, senón como unha autoestrada pola que circulan os pensamentos. É curioso, pois creo que nos últimos anos houve unha explosión ao redor do tempo entendido como a vida, como ese tramo que percorremos e que queremos aproveitar ao máximo. Unha sorte de carpe diem que se ven dando de cotío, cun ollo nesa pandemia que pasamos e que semella deixou un pouso máis fondo do que augurábamos. Queremos aproveitar máis ca nunca o tempo, mas entramos nesa difícil contradición de tentar facer as cousas o máis rápido posible, no sentido de aforrarmos minutos, horas ou días. Disto, de seguro, podemos falar moito, pero certo é que, como quería aventurar, ou como decía ao principio, non quero roubarvos o vosso valioso tempo, e si quero escoitarvos. Por pura casualidade, din estes días cunha liña clásica do poeta Juan Ramón Jiménez, que di tal que así: quen sabe que está a pasar o outro lado de cada hora? O tempo é tan misterioso e esquivo como pode selo o noso pensamento, polo que é difícil imaginar mellor temática neste 2024 para a Semana Galega de Filosofía. Agardo que gocedes da programación, dos relatores que ata aquí xa chegarán, e grazas de novo a Aula Castelao polo seu labor e a súa implicación. Obrigada.